Cómo crear un recurso de tipo etiqueta en Moodle. O recurso máis básico que temos en Moodle son as etiquetas. En versións anteriores de Moodle, as etiquetas simplemente servíanos para introducir un texto sen ningún tipo de formato na nosa aula. Sen embargo, nas versións máis modernas de Moodle, nas versións 3.x, as etiquetas permítenos traballar con máis recursos. En realidade, como a etiqueta incorpora un editor de texto que pode traballar con HTML, podemos facer na etiqueta calquera cousa que poidamos facer co código HTML. Por exemplo, esta primeira sección é unha etiqueta que ten unha imaxe, que ten un texto e que ten un tipo de formateado especial do texto. O seguinte recurso tamén é unha etiqueta. É unha etiqueta que ten unha imaxe, que ten un texto, pero nese texto temos configurada unha ligazón neste caso a un vídeo de YouTube. Imos ver como están construídas internamente estas etiquetas. Prememos en editar a configuración e, por exemplo, vemos que a etiqueta, unha das súas características é que non ten título. O título da etiqueta, digamos que é ela mesma. Neste caso, a etiqueta está construída empregando unha tabla, que é unha das maneiras de traballar en moitas páxinas web. Colocar unha táboa de fondo que non teña bordes visibles para que os componentes que estén colocados dentro da tabla non se descoloquen. Neste caso temos unha imaxe e temos un texto. E se prememos no código HTML, vemos que todo este código comeza pola etiqueta pre e remata pola etiqueta pre. Vou borrar esas etiquetas. Pechamos o código HTML e vemos que desapareceu o marco que tiña o fondo gris. Se seleccionamos todo isto e seleccionamos preformatado, volvemos á situación que tiñamos anteriormente. Para inserir unha imaxe podemos facelo de dúas maneiras. Vou quitar esta imaxe, prememos en imaxe, vou buscala, seleccionar arquivo, vou ao escritorio, teño aí a imaxe, abrir, enviar ficheiro, sobreescribimos porque xa está subida. Se non queremos poñerlle ningunha descripción á imaxe, decimos que non é necesaria. Determinamos o tamaño da imaxe e a súa colocación, se queremos que este aliñada na parte superior, inferior, no medio ou na parte dereita. E se queremos manter as proporcións entre ancho e alto, por exemplo, se decimos que o ancho é 50, inmediatamente cambiará o alto. Guardamos a imaxe e aí temos a imaxe configurada. A outra forma de traballar sería arrastrando a imaxe. Collemos a imaxe do sitio onde a teñamos, primeiramente prememos na casiña da táboa no caso de que exista unha táboa, porque tamén poderíamos traballar desta maneira. Vamos a ver, imos borrar todo. Ás veces é moi difícil borrar algún componente que teñamos no editor de texto, pero se imos ao código HTML e borramos todo, desaparece. Poderíamos coller a imaxe, arrastrala e directamente escribir comunicar e compartir. Se queremos darlle algún tipo de preformatado especial, seleccionamos preformatado e guardamos e volvemos ao curso. E aí teríamos a nosa etiqueta. Tamén podemos empregar as etiquetas
pois, por exemplo, para facer unha ligazón a unha páxina, pero tuneándonos a icona que aparece na parte esquerda. E isto é polo seguinte: cando insertamos, por exemplo, un arquivo PDF, Moodle coloca unha icona de PDF. Cando insertamos unha URL, Moodle coloca unha icona de URL. Na descripción dese recurso sí que poderíamos poñer un texto e unha imaxe descriptiva, pero se queremos facelo directamente no recurso e queremos elexir nós a icona do recurso, unha opción pois é precisamente empregar unha etiqueta. Se editamos esta etiqueta, simplemente vemos que a etiqueta ten unha pequena icona, ten o texto, e este texto ten unha ligazón a unha páxina na que temos activada a opción de que o link ábrase nunha lapela nova. Non sempre temos por que colocar unha táboa de fondo, pero isto é interesante se queremos, por exemplo, que o texto non se descoloque moito respecto á imaxe, o que pode ocurrir cando temos máis dunha liña de texto. Gardamos e volvemos ao curso e continuamos. E outra opción que temos para crear unha etiqueta sería a seguinte. Isto nas versións máis modernas de Moodle. Seleccionamos un texto calquera, arrastramos o texto á páxina que estamos editando, soltamos o texto e pregúntanos se queremos empregar ese texto para crear unha etiqueta ou para crear unha páxina. Neste caso, imos crear unha etiqueta. Prememos en enviar e directamente na parte final da sección, que é onde sempre se engaden os recursos, temos o noso recurso etiqueta. Se queremos, podemos movelo á parte superior. Aí temos unha etiqueta. Esta sería unha típica etiqueta de versións antigas de Moodle, que simplemente permitíanos escribir texto na pantalla. O que ocorre é que neste caso a etiqueta é editable e, como temos un editor de texto apto a nosa disposición, podemos configurala ao noso gusto. É dicir, podemos darlle formato.